esta segunda parte do tema de biodiversidade se dedica a revisar a relevancia das actividades forestais sobre a biodiversidade. Esta é unha visión eminentemente práctica que se vai centrar nos problemas derivados das actividades forestais e como eso afecta a conservación da biodiversidade. Por un lado temos a sobreexplotación de recursos, por outro lado a destrucción de hábitats e en terceiro lugar outro dos fenómenos que cada vez son máis relevantes e que teñen máis efecto que ten que ver coa introducción de especies exóticas. Sobre este tema vos recomendo a lectura destes dous artigos meus que tedes disponibles na plataforma. O monte como base para un desenvolvemento sustentable, na primeiro caso, e o segundo, cuando los árboles no dejan ver el bosque, efectos de los monocultivos forestales en la conservación de la biodiversidad, publicado na Acta Biológica Colombiana, nun volume dedicado á evolución e a Darwin, no seu centenario. Entón, o que 150 anos, perdón. O que quero presentar aquí son estes tres problemas en perspectiva forestal. En primeiro lugar, temos a sobreexplotación e a destrucción dos hábitats. Esta actividade corta, como se presenta aquí nesta imaxe, a corta das plantas, destrue completamente o sistema forestal, incluso afecta de maneira moi negativa ao solo, como se pode mirar en esta imaxe dunha ladeira nun monte en avión, ou este outro que podemos ver a tala completa e absoluta dunha pequena conca, unha vacía hidrográfica con todos os problemas de erosión que eso conleva. Que é o que obtemos coa sobreexplotación? Pois obviamente madeira. E esa madeira pois é algo que a nosa sociedade precisa de maneira moi evidente. Aquí tedes datos basados nos datos da FAO para o consumo mundial de madeira. Son un pouco antigos porque rematan no ano 91, pero nos dá unha idea das cantidades que se estaban a cortar hasta esa data. Estamos aquí a falar de uns 3.500 millóns de metros cúbicos a nivel mundial. Se vemos para España, e estes son datos do Ministerio de Agricultura que recompilei das súas estatísticas, temos un problema porque a partir de 1985 a forma de clasificar os ecosistemas forestais cambia e polo tanto temos este salto, pero bueno, o que nos importa aquí é que os cultivos forestais, que son basicamente plantacións de piñeiros, algunhas especies, plantacións de eucaliptos, plantacións de choupos e outras especies parecidas, representan pois unha parte moi importante do consumo de madeira en España. Os ecosistemas de madurez media serían os seguinte e os bosques, aqueles que son manexados moi pouco, representan algo moi testimonial no consumo de madeira, evidentemente. Pero estamos a falar de que o consumo en España ronda, como veis aquí, de millóns de metros cúbicos, uns 12-15 millóns de metros cúbicos anuais. A destrucción de hábitats ten consecuencia para a conservación. Neste mapa de Costa Rica se presenta a deforestación progresiva dende 1940 hasta 1983 do país. O que queda en 1983 en verde aquí nestas imaxes é prácticamente as selvas incluídas no sistema de parques nacionais de Costa Rica. E este é o país que mellor ten conservado precisamente os seus bosques en América Central. Así que podemos imaginar que pasa nos países que non seguiron a senda de Costa Rica. Si en Costa Rica se pasa deste sistema en 1940 a este só 40 anos despois, podemos pensar que pasa nos países onde non se protexeron ben os bosques, que son algo que lamentablemente ocurre na maioría dos países de América Latina. A destrucción dos hábitats, pola corta ilegal ou legal, pero neste caso ilegal, aquí vemos o tamaño desta árbore cortada no Parque Nacional de Pacayas Samiria, pois é un problema para a conservación e ten que ver coa actividade forestal. A segunda dos problemas que quero mencionar é a introducción de especies exóticas, como as plantacións de eucaliptos en Galicia, como esta imaxe que presento aquí, que non só introducen como especie exótica o eucalipto, con todos os problemas que isto pode dar cando esta especie se adapta, e se adapta tan ben ás condicións climáticas de Galicia, que se espalla sen control e, polo tanto, se convirte nunha especie exótica invasora, que é realmente o problema. Se os eucaliptos non foran capaces de crecer
ou de espallarse despois da súa plantación non serían realmente tan problemáticos como son actualmente, porque teñen unha capacidade de expansión increíble. Ademais de iso, veñen asociadas aos eucaliptos pois organismos australianos como o Gonipterus, do cual mostro aquí unha larva cos seus característicos excrementos en forma de un filamento de color negro. Esa introducción de especies exóticas, de feito, aparece ao redor da factoría de Ence por primeira vez. Os gonipteros foron atopados precisamente nestes montes situados detrás desta factoría. Todo induce a pensar que a importación de madeira dende Sudamérica por parte desta empresa foi a maneira de entrada destes organismos en Galicia. Pero non hai que pensar que os eucaliptos son un problema en si mesmos. O problema non está no eucalipto, o problema está no uso que se fai do eucalipto fora da súa área de orixe. Na súa área de orixe, os bosques de eucaliptos, como esta imaxe de Victoria en Australia, son enormemente diversos, hai moitas especies de eucaliptos e outras árbores presentes nestes bosques, e teñen unha enorme diversidade tanto de aves como de réptiles. Este, por exemplo, é un réptil de 1,5 metros, bastante perigoso, por certo, e aquí podemos ver pois un bosque seco de eucaliptos no interior do estado de Victoria, no Parque Nacional de Grampians, e unha tiger snake, unha das serpentes máis venenosas de Australia e unha das máis venenosas do mundo. É dicir, temos unha enorme diversidade de organismos, incluso, como vedes aquí, un emú, e, por suposto, un koala, ¿no? Que é o arquetipo de animal asociado aos eucaliptos e que máis coñecen como símbolo de Australia. Entón, os koalas son evidentemente organismos de un enorme interés, a súa especialización, hiperespecialización en alimentarse só dunhas poucas especies de eucalipto, unhas 5 aproximadamente, pois les dá ademais unha dependencia absoluta destes bosques. E, como non, pois con esa cara simpática que teñen, pois tamén son organismos dun grande interés dentro do punto de vista da conservación, por ser especies emblemáticas. Existen koalas en Galicia? Hai ou non hai koalas na Galicia? Pois evidentemente non hai. E non só non os hai, ainda que isto foi unha noticia publicada o 1 de abril de 2016 no Sermos Galicia, porque é o Día dos Inocentes, non? Entón trátase dunha brincadeira, dunha broma. Evidentemente non só non hai koalas na Galicia, senón que non pode habelos porque a especie de eucalipto que se planta aquí, o Eucalyptus globulus, non é unha das especies das que o koala se pode alimentar. Aquí vedes gonipterus alimentándose de follas de eucalipto precisamente en Australia. O problema da introdución de especies exóticas invasoras máis a destrucción dos hábitats e a sobreexplotación que vimos nas imaxes anteriores é que isto dá lugar á extinción de moitas especies. Aquí tedes un gráfico que representa a proporción de especies de aves, mamíferos, peixes e plantas consideradas como en perigo de extinción según a lista vermella da IUCN. Isto era para o ano 2000. Entón, como vedes, se trata de valores relativamente elevados. Por exemplo, dos mamíferos casi un 20%, un de cada 5 está en perigo de extinción. Nos peixes, pois isto se calculaba que un 5%, para as aves un 11% e para plantas tamén ao redor dun 8-9%. Entón, como podemos facer para que a actividade forestal non contribúa de maneira notable á extinción? Para eso temos que empregar técnicas que permitan o mantenimento da biodiversidade forestal e que tamén nos permitan, obviamente, a extracción de recursos desas plantacións forestais ou, no caso de estar explotando bosques, pois dos bosques. O que vos vou contar a continuación está extraído destes dous magníficos libros. Libro de Malcolm Hunter, Wildlife, Forest and Forestry, Principles of Managing Forest for Biological Diversity. Este é un libro excelente para entender as formas de xestionar, de facer unha silvicultura que permita o mantemento da diversidade biolóxica, e este outro, Maintaining Biodiversity in Forest Ecosystems, que está editado polo mesmo autor, por Malcolm Hunter,
aínda que non é el o autor, senón que é o coordinador do libro. Os autores dos distintos capítulos son diferentes persoas. Ben, destes dous libros vos extraio, polo tanto, as ideas que veñen a continuación. En primeiro lugar, podemos ter presente a estrutura por idades e a sucesión, e como isto se ve afectado pola actividade forestal. Especies como esta que vos poño aquí, o moucho moteado de Norteamérica, se convertiu precisamente nun símbolo da silvicultura depredadora, porque na costa oeste dos Estados Unidos de Norteamérica este animal é capaz de vivir exclusivamente en bosques onde as árbores son moi vellas. De feito, se calcula que se non hai manchas de árbores con máis de 300 anos de idade, esta especie é incapaz de vivir. Como no seu momento foi introducida na lista de especies protegidas de Norteamérica, isto deu lugar a un enorme conflicto coa explotación dos bosques dos estados de Oregón e a costa oeste de Estados Unidos, o que deu lugar a unha grande cantidade de investigación e a moitas discusións acerca desta especie. Bueno, pois aquí hai unha proposta de como manter sistemas forestais que permitan cortar distintos sectores cada 35 anos e aínda así manter sectores moi antiguos, por exemplo, aquí teríamos un sector de 280 anos de idade, ou este que dependendo de o momento en que se tomara a foto, pois sería 0 ou 320 anos de idade. E no centro, pois se mantería unha zona que nunca se cortaría, o que permitiría precisamente a supervivencia desta especie e outras asociadas a bosques moi antigos. Así que a estrutura por idades e a sucesión é moi importante para o mantemento da diversidade forestal. En segundo lugar, temos a heteroxeneidade espacial, que xa comentábamos na primeira parte deste tema de biodiversidade como un dos factores que seguramente contribúe a que as selvas tropicais sexan moito máis biodiversas que os bosques temperados. Aínda así, se nos vamos a un bosque temperado como este bosque mixto con 3 especies de Quercus en Avión, en Ourense, e este é un bosque recente porque é unha zona que se abandonou hai uns 70, 80 anos máis ou menos e agora pois ten un crecemento forestal ben interesante. Esta heteroxeneidade espacial nos vai permitir dar maior número de especies. Aquí tedes outro exemplo da heteroxeneidade espacial, neste caso nun bosque tropical, ou isto un piñeiral de pinus dun piñeiro exótico neste caso, plantado en Galicia, pero que debaixo ten un crecemento e a formación de un sotobosque de varias especies de follosas que unha vez que se tala o piñeiral, pois queda así. Evidentemente, o que temos é unha destrucción da heteroxeneidade espacial e isto é negativo para o mantemento da biodiversidade. Como podemos manter a biodiversidade no feito de realizar cortas? Pois unha das posibilidades trátase de facer cortas que manteñan e respeten este sotobosque que temos aquí. É dicir, que si se cortan as árbores que son o obxectivo da silvicultura, pero se mantén debaixo o crecemento dos arbustos e das árbores que poderían formar aquí un bosque no caso en que este monte se dedicara a outro tipo de actividades. Pero se a tala se fai sen respetar absolutamente ningún tipo de vegetación, pois evidentemente non se pode manter aí ni siquiera un mínimo de biodiversidade. O concepto de ecotono que comentamos no tema dedicado á comunidade biolóxica é tamén moi relevante. Aquí vedes unha intergradación de plantacións forestais de piñeiros e eucaliptos e bosque nativo no val do río Almofrei, en Carballedo. Mostra aquí a relevancia desa intergradación entre diferentes tipos de ecosistemas que, como comentábamos no seu momento, son os ecotonos, polo feito de ser contacto entre comunidades diferentes, son sistemas onde a diversidade biolóxica pode aumentar, precisamente porque se introducen especies de 2 ou 3 ecosistemas na mesma zona. Así que respetando os ecotonos, particularmente aqueles que son de tipo natural, non como estes da imaxe que son ecotonos inducidos pola actividade forestal, pero os ecotonos de tipo natural permiten un aumento notable da biodiversidade.
Outro fenómeno para ter presente e que é moi relevante é a fragmentación dos ecosistemas. A fragmentación dos ecosistemas forestais, por exemplo, polos incendios, ocurre seguindo pautas similares ao que representa esta gráfica. Aquí temos o tamaño, aínda que está en acres non nos importa, é o que queremos ver é simplemente o tamaño relativo, o tamaño do incendio, da zona queimada, frente ao número de incendios. E o que se observa aquí, que os incendios moi pequenos, que queiman menos de 0,25 acres, son os máis abundantes. A maioría dos incendios son moi pequenos. Incendios grandes e cada vez máis grandes son obviamente cada vez máis raros. Aqueles que superaron os 5.000 acres non chegaban a 23, solamente 23 incendios. Entón, esta é a distribución natural de incendios. Está afectada pola actividade humana? Pois sí, porque moitos dos incendios son provocados e, ademais, o tamaño da zona queimada está afectada pola actividade de extinción e de control dos incendios. Pero o que nos representa é que, de maneira natural, tamén, por exemplo, a caída dun árbore, como vemos aquí neste bosque da selva de Tiputini, tamén sigue o mesmo tipo de pauta de perturbación que eu represento aquí nesta imaxe. Aquí sería o tamaño da zona que queda aberta do dosel do bosque polo efecto da caída da árbore frente ao número de claros xenerados, polo tanto aquí temos a frecuencia. E como vemos aquí, os claros máis pequenos son os máis abundantes e claros moi grandes provocados por devastacións fortes por un furacán moi violento son moi raros. É dicir que o que isto nos susire é que a fragmentación forestal debe realizarse de maneiras que, no caso de cortar esas masas, se corten grandes superficies moi raramente, que sería isto de aquí, e pequenas superficies máis comúnmente. E isto imitaría as pautas de fragmentación que son naturais nos ecosistemas forestais. Isto é importante porque ten relevancia, por exemplo, a hora da regeneración forestal. Vedes aquí unha plántula crecendo no solo dun bosque, neste caso dun bosque de Ecuador, e aquí vos presento este gráfico ben interesante deste traballo de Bruna, que examinou de que maneira se regeneran as plántulas nun bosque unha vez que é fragmentado. E compara bosques que están en laranxa oscuro frente a fragmentos que están en este laranxa máis claro. E esta é a proporción de semillas que germinan en tres tipos de formas de tratamento, ¿no? Estas son situadas directamente no solo, estas están colocadas nunha maceta, pero non teñen ningún tipo de protección frente aos depredadores de plántulas, e estas están situadas en macetas e ademais cunha protección, cunha rede que os protexe dos depredadores de plantas. O que vemos é que dá igual se os colocamos non solo sen ningún tipo de protección nunha maceta ou nunha maceta con protección, o que atopamos é que sempre germinan mellor máis as plántulas nos bosques comparado cos fragmentos forestais. É dicir, a propia fragmentación forestal afecta incluso a capacidade de germinación das plantas. E isto moi probablemente ten que ver con que o microclima, sobre todo a humidade, cambia de maneira drástica no caso dos fragmentos forestais. Por lo tanto, a fragmentación forestal ten efectos tamén sobre a capacidade de regeneración dos propios bosques. Outro fenómeno relevante para ter presente no caso de falar dunha xestión forestal que sexa sustentable e, polo tanto, que pretenda manter a biodiversidade é o respecto cara aos ambientes ripícolas. Vos presento aquí esta fotografía de un par de cascadas dentro dun río dentro de unha reserva en Costa Rica, onde vive, por exemplo, este animal. Este animal é exclusivo das cascadas deses bosques. Ben, os ambientes ripícolas son moi importantes dende todos os puntos de vista e a legislación para a xestión forestal e para permitir as cortas e demais en prácticamente todos os países precisamente protexe de maneira especial os ambientes de tipo ripícola, é dicir, os bosques que están cerca dos ríos e dos regatos. Así que unha xestión forestal que sexa responsable coa conservación debe manter eses bosques que están cerca dos ríos.
Outro aspecto tamén relevante é a presenza de árbores moribundas e de madeira morta, como se presenta neste bosque seco de eucaliptos en Victoria, árbores mortas por un incendio anterior, ou este outro exemplo que os poño aquí, dun bosque en Kenia, onde tamén temos árbores mortas, que representa o característico dun bosque maduro. Aquí tedes outro exemplo, un bosque de piñeiro silvestre na illa de Sailing, Finlandia, árbores caídas en descomposición, árbores mortas, madeira morta, que pode ser, como vedes aquí, arrastrada polas árbores, polos ríos, aquí no río Napo en Ecuador. Fixados o tamaño da árbore en comparación comigo. Temos tamén a relevancia das árbores antiguas ou vellas que podemos ver nesta imaxe, como vedes aquí, a medida que facemos unha plantación, neste caso de choupos en Italia, pois as árbores van crecendo, neste caso fixadas, estaban plantadas tan cerca unhas de outras que elas mesmas foron capaces de distribuirse o espacio de tal xeita que unha vai cara á esquerda e outra vai cara á dereita, como vedes aquí, unha cara á esquerda, outra cara á dereita, unha cara á esquerda, outra cara á dereita, para aproveitar ao máximo o espacio disponible, e con este caso tamén temos aquí un exemplo de crecemento de árbores moi rápidas, ¿no? Estas árbores son de crecemento moi rápido. Nunha plantación deste estilo non hai árbores vellas e non hai, polo tanto, madeira morta. E isto é o que temos que evitar no caso das plantacións de tipo comercial. Importante, moi importante, que exista madeira morta e que existan árbores antiguas. Por eso, o que antes comentábamos da posibilidade de deixar árbores morrendo para que sexan precisamente lugar para a nidificación e reproducción de toda a diversidade forestal asociada a esas árbores, como podedes saber aquí, para bosques de coníferas en Estados Unidos e todas as especies de aves, mamíferos e demais asociadas a cada unha das estadios de morte e destrucción desa madeira. No caso de Galicia, pois temos a importancia destes árbores antiguas para o mantemento desta especie emblemática que é a bacaloura, o maior coleóptero de Europa, o de maior tamaño, e que só pode vivir en tocóns de árbores madeira morta ou moribunda, de árbores follosas e ademais ben antiguas. Afortunadamente para esta especie parece ser que hai evidencia de que en algúns lugares é capaz de aproveitar incluso vellos tocóns de eucalipto que quedaron no monte despois dunha corta, o cual representaría un mecanismo de mantemento desta especie incluso en zonas onde as árbores caducifolias nativas escasean. En algúns lugares do mundo, estas árbores mortas os seus ocos que se enchen de auga forman un microecosistema, un microhábitat denominado fitotelmata, que acumula auga, como digo, e que sirve de lugar de reproducción para moitas especies de invertebrados, pero tamén de invertebrados. Poden vivir aí dende pequenos crustáceos acuáticos, larvas de mosquitos, larvas de libélulas. Aquí tedes unha libélula que é exclusiva precisamente deses lugares de ocos nas árbores, pero tamén viven aí pequenos réptiles, tanto pequenos lagartos como serpentes, anfibios. Algúnas ras da selva tropical se reproducen exclusivamente nese tipo de ambientes. Por lo tanto, aí os árbores moribundas e sobre todo as árbores bellas cos seus ocos cheos de agua son fundamentais como un microhábitat único das selvas tropicais onde hai fauna absolutamente única, como esta libélula que vos poño aquí, que é unha das libélulas máis grandes do mundo, que pode ter 14 ou 15 centímetros de longitude. Bueno, entón temos unha revisión ata de agora dos mecanismos, das formas de compatibilizar o uso de parcelas forestais para a obtención de madeira ou outros recursos con o mantemento da diversidade biolóxica. Para conseguir eso, evidentemente, precisamos un cambio de paradigma. E ese cambio de paradigma é o que se denomina últimamente silvicultura ecolóxica, que a súa máxima, por así decirlo, sería imitar o funcionamento da natureza na explotación forestal. Eses son os principios da silvicultura ecolóxica que Hammond propón
neste artigo. A silvicultura ecolóxica é unha aproximación ás interaccións da especie humana co bosque que sitúa a protección do ecosistema forestal por riba do uso dos produtos forestais. Eso implica unha responsabilidade ecolóxica e un uso equilibrado. O axioma central deste paradigma, desta forma de entender a explotación forestal, é que a manipulación debería facerse dentro dos límites establecidos polas pautas de perturbación anteriores aos cambios humanos da paisaxe. Ben, como vedes, esta afirmación é moi difícil de levar á práctica porque esas perturbacións naturais anteriores aos cambios humanos da paisaxe terían que referirse a un momento histórico concreto. Non temos unha maneira obxectiva de determinar cal é ese momento histórico que poderíamos tomar como referencia. Deixando este problema de lado, o que sí é evidente é que se nos intentamos que a nosa actividade sexa respectuosa co sistema forestal, obteremos a longo prazo maior productividade, porque non destruiremos o solo, porque teremos ademais as interaccións ecolóxicas funcionando dunha maneira bastante parecida ao que sería nun bosque, e, polo tanto, unha silvicultura máis ecolóxica. Se queremos imitar as perturbacións naturais, entendendo por perturbación todo evento que perturba, que interrompe a estrutura e o funcionamento do ecosistema e, polo tanto, cambia a disponibilidade de recursos, como pode ser un incendio, un furacán, unha inundación, ataques de insectos ou unha corta, o que temos que tentar de imitar é precisamente a velocidade a que aparecen, como vimos en momentos anteriores, a súa severidade, é dicir, que as perturbacións de maneira moi intensa son moi raras e as perturbacións pouco intensas son frecuentes, e isto sería o que tamén se debería perseguir no caso da silvicultura ecolóxica. E tamén unha pauta espacial que imitara esas cuestións relacionadas con que non se deben concentrar as perturbacións en lugares, senón que estean espalladas pola paisaxe para que haxa tempo a que os ecosistemas forestais se vayan recuperando. O decálogo da agricultura ou da silvicultura, ecolóxica está aquí nesta diapositiva, que dice que deberíamos de poñer o foco no que permanece e non no que se extrae do ecosistema. Fixadevos que este é unha aproximación ou unha idea ben interesante. Trataríase non tanto de ver canta madeira podemos extraer dun monte, senón de determinar canta madeira imos deixar no monte despois da explotación. E se actuamos así, é evidente que o sistema ou a forma de traballo cambia completamente. Dice aplicar o principio de precaución a todas as actividades, é dicir, se non estamos seguros de que unha actividade é compatible coa sustentabilidade, non a facemos. Diseñar os plans forestais a longas escalas temporais. Dicen aquí como mínimo 500 anos e grandes escalas espaciais. Isto é moi difícil de levar á práctica en lugares tan humanizados como Galicia, pero evidentemente isto é unha visión dende Norteamérica onde a situación é ben diferente. Respectar os límites ecolóxicos dos ecosistemas frente ás perturbacións humanas, na taxa e na severidade das perturbacións, protexer e restaurar a biodiversidade, protexer e restaurar a composición, estructura e o funcionamento da paisaxe forestal, que isto tamén é o mesmo que o punto 5, pero levado a outro nivel de organización. Protexer e restaurar a conectividade, estamos sempre na cuestión do funcionamento dos ecosistemas, diversificar as actividades para promover o benestar ecolóxico, social e económico, non centrarse exclusivamente nun só tipo de recurso forestal. Fixados, punto 9, respetar a cultura indígena. Podemos pensar que isto non é moi relevante en zonas como Europa, onde non hai xente vivindo nos bosques, non? Pero sí é moi relevante en moitos lugares do mundo onde a xente vive precisamente deses bosques e, polo tanto, hai que respectar a súa cultura e a súa capacidade para seguir vivindo neses ambientes.
Y por último, revisar y avaliar constantemente todos los usos forestais para detectar aquellos casos donde a actividade estea tendo un efecto negativo sobre o funcionamento do sistema. Imos rematar xa este tema, polo tanto, dedicado ao concepto de biodiversidade e os aspectos de silvicultura máis ecolóxica cun epílogo. Este epílogo pois ten que ver con unha aproximación á xestión forestal que teña un pouco máis de respeto cara a ese propio sistema. Como decía Luis Ceballos, que foi profesor da Escola de Montes de Madrid, está en contra do desmedido afán de industrializar os montes creando extensas masas uniformes e coetáneas de coníferas en estado regresivo que por serlo están a merced dunha cerilla, de un hongo ou de un insecto. El bosque está muy lejos de ser una masa regular y compacta de árboles iguales, monótona y amorfa como pueda serlo un campo de trigo. El bosque es una población vegetal, pero no un ejército de árboles. O que quería decir Luis Ceballos nestas súas frases tan relevantes e de tanta actualidade, a pesar de ser dos anos 40 do século pasado, é que esta silvicultura intensiva que estamos habituados a ver actualmente, con plantacións de eucaliptos en todas partes, aquí vemos distintas imaxes, teñen efectos moi negativos sobre o solo. Aquí vedes unha plantación recente e a enorme erosión que se está producindo precisamente por non respectar as curvas de nivel e por o paso de maquinaria. A uniformidade de especies, non se planta máis que unha sola especie e non se respeta incluso a vegetación original. Aquí temos aquí había un carballo crecendo no que é unha enorme plantación, como vedes aquí, de Eucalyptus globulus, incluso plantado apenas 1,5 metros dun regato, cousa que, como comentábamos antes, non é un respecto cara a eses sistemas. Eucaliptos plantados a apenas 1 metro e algo dun río, aquí no caso do río Almofrei. Iso dá lugar a sistemas moi intensivos en cuanto a produción, pero absolutamente non compatibles con unha sustentabilidade dende un punto de vista ecolóxico e moito menos dende un punto de vista social. Exemplos como este, aquí vedes unha plantación de eucaliptos totalmente arrasada polo frío, pois mostran a necesidade de ser diversos en cuanto ás plantacións, é dicir, é moi importante considerar a biodiversidade como un valor e non como un problema. Ter varias especies de árbores alternativas para as plantacións forestais dunha determinada zona pode evitar este tipo de problemas que vemos nas imaxes. Os bosques de eucaliptos, como comentaba antes, son enormemente diversos. Hai moitas especies, non só de eucaliptos, por exemplo, tamén, como vemos aquí, de fentos arborescentes, bosques de todo tamaño, por suposto, con efectos de incendios. Aquí vedes un dos eucaliptos máis gigantes ao lado dunha persoa. Aquí un eucalipto de máis de 50 metros de altura, e os incendios que están asociados en Australia aos eucaliptos e que lamentablemente aparecen de maneira recurrente en todos os lugares do planeta onde as plantacións de eucaliptos se están a facer de maneira indiscriminada. Para rematar esta imaxe da publicidade institucional da Xunta de Galicia realizada despois do accidente do petroleiro Prestige, e que publicou este tipo de fotografía, como vedes aquí, Galicia Viva, Sensaciones Vivas, que pretende de alguna maneira atraer a xente cara a Galicia para o turismo despois do problema do Prestige, e que paradóxicamente elixe unha casa de turismo rural no medio de un eucaliptal como imaxe máis característica de Galicia. Como decía Javier Guitián, un artigo que publicou na Voz de Galicia no 2003 e que imos ler de maneira rápida, en las últimas semanas diferentes medios de comunicación dan cabida en sus páginas a una campaña de publicidad institucional que trata de promover o promocionar el turismo rural en Galicia bajo el lema Galicia Viva, Sensaciones Vivas. Una de las fotografías más difundidas llama especialmente la atención porque muestra una casa presumiblemente de turismo rural en el medio de un mar de color verde. Si uno se detiene unos segundos sobre la fotografía, ve con estupor que se trata de una plantación de eucaliptos. Desde luego la campaña produce sensaciones, pero de espanto.
vamos a ver, ¿alguien se puede imaginar una campaña de promoción de nuestra tierra mostrando una granja de avestruces o de nuestra gastronomía mostrando un plato de canguro? No. Pues eso es ni más ni menos lo que nos muestra esta foto, un cultivo de una especie australiana utilizada para fines industriales. Evidentemente, se puede argumentar que la foto muestra la realidad, pero yo no he visto campañas que traten de promocionar el turismo mostrando los barrios más abandonados de nuestras ciudades, ni, dicho sea de paso, los efectos del chapapote en nuestras costas, por impresionantes que pudieran ser esas imágenes. La pregunta es evidente. ¿Por qué esa foto? ¿Por qué no una muestra de nuestros bosques autóctonos, de la Fraga de Leume, de los Ancares, del Courel, en donde, por cierto, también hay alojamientos de turismo rural? La respuesta es clara. Bajo esta anécdota, aparentemente sin importancia, hay una cuestión de fondo que sin darse cuenta nos muestran los responsables de la campaña, que es la nula consideración que para ciertos sectores del país tiene nuestro patrimonio biológico. Eso sí lo refleja la fotografía. Es una cuestión de cultura y de sensibilidad, y lamentablemente esto no es tan común. Vivimos en una latitud que posibilita que nuestros bosques estén dominados por robles, abedules, etc., árboles de hoja caduca que conforman un paisaje con mil caras a lo largo del año. Las formas, los colores, las estaciones cambian. Disfrutamos con las estaciones y exigimos que esa sea la seña de identidad de nuestra tierra y no un paisaje estático del que solo el fotógrafo podría decir en qué estación del año se hizo la foto. ¿Tan difícil es entenderlo? Edward Wilson, un conocido biólogo evolutivo de la Universidad de Harvard, escribió ya hace tiempo que las sociedades poseían tres tipos de patrimonio: el económico, el cultural y el biológico, y que su desarrollo depende de en qué medida los tres son mantenidos y cuidados. No entro en los dos primeros, pero nadie bien informado que no cobre por opinar lo contrario discute hoy que el patrimonio biológico gallego está en una situación lamentable. Ni la escasa superficie protegida, por otra parte mal gestionada, puede disimular el paisaje arrasado, dominado por plantaciones de pinos y eucaliptos, pistas, carreteras, canteras, etc., en el que cada vez resulta más difícil pasear por un bosque. Mientras nuestra sociedad y sobre todo nuestros políticos no sean conscientes de que nuestro patrimonio biológico es un pilar fundamental en nuestro desarrollo como pueblo, estaremos perdidos. Termino ya. En los últimos días me han llamado varios compañeros sorprendidos por la citada fotografía, que al parecer es motivo de comentarios jocosos en distintos centros de investigación de nuestro país. También me consta de que sirve de ejemplo negativo en algunas aulas universitarias, como por ejemplo esta que estamos hoy siguiendo. Me he comprometido y cumplo con estas líneas a solicitar públicamente que la foto se complete con la presencia de un hermoso canguro vivo que sin duda atraerá más el turismo. Así esa estampa gallega quedaría completa. Ben, creo que queda evidente da lectura deste pequeno artigo, pero moi certero e moi ben estruturado de Javier Guitián, que a situación na que temos os nosos montes é insustentable. Non é para nada unha silvicultura que estea mantendo a sustentabilidade dende un punto de vista ecolóxico. Pode ser que sea rendible economicamente, aínda que teño as miñas dúbidas para moitos dos montes que son arrasados unha e outra vez polos incendios. Pero eso non quita que non sexa sustentable incluso ás veces dende un punto de vista social. A última parte do tema precisamente quería dedicala a falar do que se chama a certificación forestal. E aquí vos teño colocados ligazóns precisamente a dous dos sistemas de certificación forestal máis comuns en Europa, que son o sistema FSC e o sistema PEFT. Como non podemos entrar nas páxinas web destes dous sistemas que se poda mostrar dunha maneira didáctica aquí nesta clase, queda como tarefa para vos precisamente entrar nas páxinas web destes dous sistemas, ler un pouco acerca deses sistemas forestais de certificación e entender ata que punto a certificación forestal pode ser un mecanismo útil para conseguir unha silvicultura máis sustentable. Quero resaltar que
estes sistemas de certificación, a pesar de incluir nos seus indicadores e nos seus mecanismos de comprobación como obxectivo o mantemento da biodiversidade, e isto existe tanto no sistema FSC como no sistema PEFT. Digo, a pesar de incluir isto como un dos obxectivos prioritarios, na práctica os dous sistemas están funcionando certificando plantacións intensivas monoespecíficas dunha especie exótica como é o Eucalyptus globulus, dicindo que é un sistema ambientalmente sustentable. Ben, isto é absolutamente falso, porque os eucaliptos, as plantacións de eucaliptos en Galicia non poden de ninguna maneira manter diversidade biolóxica porque son plantacións manexadas dunha maneira moi intensiva, en moitos casos empregando bastantes cantidades de biocidas, de plaguicidas e de mecanismos para matar as ervas, de herbicidas, e non só os propios eucaliptos son incomestibles por parte dos herbívoros nativos de Europa, co cual non se produce transferencia da enerxía, algo do que falaremos nos próximos temas, e en consecuencia non existe unha xeneración de cadeas tróficas e de biodiversidade neses sistemas. Así que, moi importante, leede algo sobre certificación forestal cun espírito crítico. É dicir, pensade ata que punto se pode certificar como que se mantenga a diversidade biolóxica cando o que temos é unha plantación dunha especie exótica como o eucalipto. Sobre isto, precisamente, vos recomendo a lectura dun artigo que recentemente publiquei na revista Recursos Rurais da Universidade de Santiago e que aparecerá, estará disponible ou está xa disponible na plataforma dedicada á asignatura. Ben, con isto rematamos esta segunda parte do tema dedicado á biodiversidade.